Eduardo Faveiro deixou a súa pegada ao finalizar primeiro o Ostendo Barbanza por segundo ano seguido e instaurando un novo récord ao completar a proba en 10 horas e 14 minutos. Esta fin de semana viviuse unha das grandes competicións deportivas da comarca. O sábado ás 4 da tarde arrancou o Ostendo Barbanza, proba na que se deron cita máis de 300 corredores de trail. Algúns están xa curtidos en moitas carreiras, aínda que para outros foi unha primeira experiencia neste exixente trazado. A proba comezou no pabillón de Venecia, na Pobra, o inicio de 100 km de competición que se fan notar nas pernas. Entre todos os aventureiros que se lanzaron a esta cita, houbo un que destacou por firmar un fito. O primeiro en cruzar a meta por segundo ano consecutivo foi Eduardo Faveiro, quen completou todo o circuito en 10 horas, 14 minutos e 30 segundos, fixando un novo récord. Hai moitas historias de superación detrás de cada participante nesta carreira na que moitos se poñen a proba, loitando contra o cansanzo para completar o itinerario e cruzar a liña de meta. Nesta ocasión viviuse a 10ª edición con a Pobra como punto de saída. Os deportistas tomaron logo rumbo a Boiro para pasar por Rianxo, Lousame, Noia, Porto do Son e Ribeira, antes de regresar ao punto de saída, que foi tamén o lugar no que se pechaba a competición. Con esta cita non só se fai un chamamento á práctica ao deporte, senón que a través dela amósase a riqueza paisaxística, cultural e histórica da comarca. Os participantes pasaron por camiños destacados, sendas fluviais e corredores que atravesan contornas naturais de gran beleza, e que de seguro acompañaron a máis de un, dándolle forza e folgos para poder completar o percorrido e os 100 km.